Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información hoxe luns día 12 do mes de maio na radio e na televisión municipal de Cerceda. Tamén se queren por internet en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda. Pois hoxe tivo lugar no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva a entrega do galardón do premio que conseguiu o Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva polo Día das Letras Galegas. Falaremos deso como tamén dos actos de conmemoración do Día das Letras Galegas que preparou para finais desta semana o Concello de Cerceda, e tamén este próximo sábado é a festa da terceira idade, este próximo sábado 17 de maio, se espera que haxa unhas 650 persoas. O Concello dispón de unha oficina de rexistro clave, falaremos deso, tamén da Posidón Reis, que será o día 31 de maio, e do servizo de información por WhatsApp municipal, o que se pode adherir calquera veciño. Falaremos da homenaxe ao cura don Albino Verdía, a renovación do DNI e do pasaporte que se pode facer o 21 de maio aquí en Cerceda, e remataremos co tempo, donde para mañán seguiremos con tempo inestable con posibilidade de algunha precipitación. Hoxe luns tivo lugar a entrega no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva por parte da Secretaría Xeral da Lingua da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia o primeiro premio acadado nun concurso para elaborar unha exposición sobre as cantareiras e a poesía popular oral. As homenaxeadas este ano no Día das Letras Galegas foron precisamente as cantareiras e a poesía popular oral. E agora, pendentes do próximo sábado, Día das Letras Galegas, donde temos un protagonismo aquí en Cerceda, evidentemente Rosa e Adolfina, dúas das homenaxeadas son veciñas, ou eran veciñas do noso concello. É dicirlle que foi hoxe ás 12:30 o acto no que se entregou por parte da Xunta un diploma e un cheque aos alumnos do Colexio da Silva que ganaron este concurso da elaboración dunha exposición de 10 cartéis sobre cantareiras e poesía popular oral e tamén un caderno didáctico no que se facía observación dos cartéis e fomentaba a labor de investigación do alumnado sobre as homenaxearmas. Neste certamen participaron colexios de toda a Galicia e o Colexio de Cerceda, o da Silva, o Celso Emilio Ferreiro, foi o primeiro clasificado na súa categoría infantil e primaria. Por lo tanto, felicitamos de novo o centro escolar e tamén os que van a recibir un premio metálico de 2.000 euros, ou recibiron xa ese premio metálico de 2.000 euros este mediodía, fai poucos minutos, e tamén os mestres, o profesorado que tivo parte activa na elaboración desta exposición, tamén recibiron unha certificación de primeiro premio de innovación educativa. E seguindo a falar do Día das Letras Galegas, o Concello de Cerceda programou diferentes actos para esta vindeira fin de semana. Lembren que este sábado que ven, día 17 de maio, se celebra o Día das Letras Galegas, que este ano ten como protagonista Cerceda. A Real Academia Galega decidiu que recibirán a homenaxe como parte do Día das Letras Galegas, do 17 de maio deste sábado que ven, as cantareiras e a poesía popular oral. A homenaxe estará personificado en dúas mulleres de Cerceda, Adolfina e Rosa Casás Rama, xunto con outras 4 mulleres galegas, creadoras e transmisoras da arte e da beleza. Adolfina e Rosa Casás, dúas mulleres que naceron na vila da Iglesia, tía e sobriña, recibirán este merecido recoñecemento. Por parte do Concello, programou para o venres que ven, día 16, ás 6 da tarde, a colocación dunha placa na vila da Iglesia na honra ás nosas veciñas, Adolfina e Rosa. Logo, ás 7 da tarde, no auditorio actuarán as nenas e nenos do Colexio A Silva, ca súa obra As Ferreñas, da autora Paula Carballeira. E tamén falamos de que máis despois de rematada esa obra de teatro das Ferreñas, xa o día seguinte, o sábado 17, ás 11 da mañán, se presentará un mural no auditorio sobre as cantareiras e actuarán as pandereteiras de Encrobas que tocarán e cantarán algunha das cantigas de Adolfina e de Rosa. O sábado ás 12 hai un contacontos infantil chamado As Cantareiras, e logo o domingo
O domingo seguinte, este domingo que ven día 18 ás 12 do mediodía, hai teatro coa obra para todos os públicos agora que ven a noite, tamén adicado ás cantareiras. Por último, o venres 23 ás 7 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda, o sobriño das cantareiras de Cerceda, Richi Casas, ademais de músico, tamén é autor do libro Foliada na Vila, ofrecerá o seu espectáculo 586 cantos, iniciativa do Museo do Pobo Galego que homenaxea a todo aquel traballo de campo que fixo Dorothy Subor, acompañado do académico Antón Santamarina, que vai a fructificar ou fructificou nun cancionero popular galego editado pola Fundación Barrié. Falamos agora da festa da terceira idade, da festa social de Cerceda, que tamén será este próximo sábado, día 17 de maio, que coincide co Día das Letras Galegas, e no que ao redor de 650 persoas son as que xa están anotadas. Será de novo na Polideportiva de Limeisa, no Piñeiro, en Cerceda, a partir das 2 da tarde. Haberá un grupo de gaitas, San Martiño de Cerceda, que amenizará o xantar, e tamén será a base, este xantar, a base de xamón afumado, pulpa feira, xarrete asado con patacas e 1000 follas de postre. O dúo Matices estará pola tarde e haberá agasallo para home e a muller de máis idade presentes na festa. A plazo para anotarse aínda vai a permanecer aberto a última hora por se algún rezagado quere inscribirse. A inscripción poden facelas por teléfono 981 68 60 68 ou presencialmente na terceira planta da Casa do Concello. Pero de todo isto falounos a concelleira de Benestar, Catrina Queijo. O 17 sábado, festa social da terceira idade, xa está todo preparado. Sí, faltanos algúns matices que temos que acabar de cerrar, pero sí, xa temos a festa preparada. Sería o sábado 17 ás 2 da tarde, igual que ven sendo estes últimos anos. E nada... Na Polideportiva de Limeisa. Exactamente, no mesmo lugar, na Polideportiva. E nada, para anotarse simplemente terías que ser maior de 65 anos ou maior de 60 que este prexubilado. Poden levar un acompañante totalmente gratuita, tanto para a persona maior como para o acompañante. E nada, nos o que agardamos é que disfruten do día o máximo posible. Para eso poñemos a comida, un menú que tamén é tradicional, todos os anos vamos poñendo o mismo, que sería de primeiro pulpo. Bueno, hai un entrante pequeniño primeiro, que é o lacón ahumado. Lacón ahumado que tamén é tradicional e gusta moito. E logo habería o pulpo, que suele gustar moito a xente nosa. E tamén de segundo, bueno, cambiamos o que é o churrasco polo xarrete con patacas, que é un poquinho máis blando e tamén está moi rico. E despois o postre tamén cambiamos un pouquiño, pero xa o fixemos o ano pasado, que era, normalmente había o que é o tradicional queixo con, exactamente, con membrillo. Nos cambiamos para a miloja, que tamén está, creemos que está moi rico, que a xente lle gusta, e un pouquiño tamén para facerlle unha festa que non sea repetitiva todos os anos o mismo. Pero sí que é verdad que é o mismo que o ano pasado. Gustou moito, este ano volvemos a apostar polo mismo. E nada, despois habería un dúo tamén. Este ano temos o dúo Matices, que amenizaría a tarde despois de comer, cando estemos tomando o café, e para aquelas persoas que queiran pegarlle un baile. Tamén creo que non se esquecen sempre de ter amenizando a entrada e o principio do xantar un grupo de música tradicional galega, non? Exactamente, sí. Traemos tamén os gaiteiros, veñen os mismos que o ano pasado, e tamén eso, para que a xente, mentre se vai sentando, vai empezando a socializar entre as persoas aquelas que quedan para comer e ao mesmo tempo para falar despois de moito tempo. Vamos a ter os gaiteiros. Bueno, falamos de cifras, creo que xa se superan as do ano pasado. Superamos as do ano pasado, sí. Que ano tras ano vai subindo un poquinho máis a cifra, é normal, porque, claro, cada vez a xente tamén entra máis na terceira edad,
máis de 65 anos, na xubilación, bueno, vanse apuntando xente nova que non está de vir outros anos. Para nós é importante que a xente se apunte aquela que está xubilada, porque para nós é un homenaxe que lle facemos a esas persoas maiores por toda unha vida de traballo. Ademais dese gran xantar, como dixo vostede, onde ademais sabemos que sempre suele ser o que se dice por aquí, a fartar, hai comida de sobra, despois haberá música, como dixo, pero tamén hai sorpresas, non? Creo que todos os anos se lle dá un regalín. A persoa máis maior e a tanto muller como home máis maiores desta festa, non a maior do Concello, que sí que me teñen preguntado, bueno, esa persona non é a maior do Concello, non, porque ten que ser a maior da festa, a persoa maior, tanto home como muller, que vai á festa da terceira idade. Para nós é importante que socialicen e que veñan a esta xuntanza, porque ao final esta comida é para eles. Continuamos co informativo para falarlles agora da Oficina de Rexistro Clave que ten o Concello de Cerceda. A Oficina de Rexistro Clave do Concello de Cerceda está emitindo credenciais digitais para relacionarse electrónicamente coas administracións, especialmente a clave PIN. A obtención da identificación clave realízase de xeito presencial nesta oficina, evitando desplazamentos fora do Concello. Calquera persoa que así o desexe poderá obter de xeito presencial e sin desplazarse fora de Cerceda a identificación clave necesaria para acceder aos servicios digitais. A acreditación da identidade faise na oficina ante un empregado público que verifica a identidade mediante a presentación do DNI e un número de teléfono móvil, onde chega a mensaxe SMS de benvida ao sistema. Clave é un sistema que permite a identificación ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidades do certificado digital ou do DNI electrónico. En calquera caso, esta oficina xa está a disposición dos veciños polas mañás no Concello. Lembramosles que o próximo 31 de maio terá lugar en Cerceda a proba de obstáculos Poseidón Reis, que volve a congregar prácticamente 1000 deportistas, todo un récord. A Poseidón Reis, que en este caso se celebra o día 31, como novedade este ano ten ás 11:30 da mañá, ao primeiro Cross Poseidón Reis, unha carreira solidaria de 5 km pola zona do Parque Acuático, donde o 100% do recadado será para doar a Asociación de Esclerosis Múltiple da Coruña e o precio de inscripción ronda mellor dito, de 10 euros, que irá íntegramente para esa asociación. Xa pola tarde comenzarán as probas de carreira de obstáculos, comenzando polos de élite e starter e demais. Recordar que, de novo, a Poseidón Reis xa está considerada como unha das probas máis completas e exixentes de Europa na categoría élite. Decir que van a estar xa confirmados deportistas campeóns de España, campeóns de Europa e tamén deportistas que chegan de outros lugares do mundo. O Concello de Cerceda ten en funcionamento unha canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp, co obxectivo de ofrecer á cidadanía información directa sobre eventos e noticias de interese de carácter municipal. Se queren darse de alta, pois poden, para recibir mensaxes por o seu WhatsApp, mensaxes do Concello, teñen que ter instalado o WhatsApp no seu teléfono móvil e despois meter na súa axenda, por exemplo, o teléfono 609 43 10 78, ou se queren facer clic nunha ligazón que atoparán na páxina web do Concello, aí atoparán un código QR que poden escanear e tamén xa se darán de alta neste servicio de WhatsApp que ten o Concello de Cerceda, que xa está funcionando dende principios de ano con, en este caso, éxito de comunicación. Se trata dun servicio de comunicación unidireccional, por lo que as persoas usuarias non poderán enviar mensaxes de resposta nin realizar consultas a través dese número de WhatsApp, só é para recibir avisos e mensaxes do Concello de Cerceda. Máis temas. O sábado, día 31 deste mes de maio, un grupo de veciños organiza unha homenaxe ao cura de Queixas, de Cerceda, de Encrobas, de Meirama, de Lesta e de Mercurín. Se trata de don Albino Verdía, que ademais tamén é colaborador da Radio Televisión Municipal. O acto comenzará cunha misa a 1:30 na igrexa de Santa María de Queixas, para despois celebrar un xantar ás 2 da tarde na zona do aparcamento, ao lado da iglesia de Queixas.
Para o xantar, que será a base de entrantes, pulpo e carne con postres e agasallo, o precio é de 40 euros, para os adultos e nenos de 20 euros. Aí tamén se incluye o regalo. A partir das 4:30 actuarán as pandereteiras de Encrobas e o grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. A próxima semana, en concreto o día 21 de maio, se pode renovar o DNI e o pasaporte por primeira vez como novedade en Cerceda. Decirlles que, se alguén quere, pode pedir cita para elo na planta baixa do Concello. Será o martes 21 de maio cando veña un equipo de unha unidade móvil da Policía Nacional a Cerceda para facer este trámite definitivo da renovación do DNI ou do pasaporte. Mércores 21 de maio estarán no Auditorio Municipal de Cerceda. Insistimos que se queren pedir cita teñen que facelo na planta baixa da Casa do Concello. Xa rematamos co tempo, mañá martes seguiremos influenciados polas baixas presións, deixando aire frío en altura e, polo tanto, de novo inestabilidade atmosférica que nos poñerá ceos con intervalos nubosos e con chubascos que poden ser localmente trebuentos. As temperaturas mínimas seguirán sendo frescas ou frías e as máximas non ascenderán excesivamente, aínda que ascenderán lixeiramente. Os ventos soprarán de sur-suroeste, frouxo no interior e moderados no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.